Un grupo de traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, xunto con representantes da CIGA, sindicato que apoia as súas reivindicacións, concentráronse esta mañá ás portas do Concello para denunciar a grave situación de precarización do servizo derivada da nova licitación impulsada polo equipo de goberno. Segundo sinalan, a aposta por unha adxudicación do servizo á baixa redundará na perda de dereitos laborais das traballadoras e na degradación da atención que reciben os usuarios. Non entendemos esta posición do goberno de Boiro, non ten ningún sentido, eles saben perfectamente que isto vai acabar nun recorte do servizo e, polo tanto, pois a nosa firme oposición. Se presentou unha empresa que aínda baixa o servizo do que había a día de hoxe 3 euros, máis ou menos por hora, o cal, casi sin ninguna dúda, o van a pagar os usuarios e usuarias e o imos a pagar os traballadores e traballadoras. Non vai haber excusas de a empresa a que nos precariza, non. O Concello de Boiro, sacando esta licitación, xa está precarizando o servizo. E tamén, de nada vale que se aprobe unha moción para o estudo da municipalización, cando logo queda nun caixón apartada, e xa non é só que non municipalicemos o servizo, senón que ainda sacamos a licitación totalmente en precario. A pesar de que a CIGA presentou no seu momento varias alegacións á licitación, todas elas foron rexeitadas polo Concello. Ante esta situación xa anuncian que seguirán coas movilizacións, explorando ademais todas as vías legais e sindicais para garantir un servizo de axuda no fogar digno, tanto para as traballadoras como tamén para as persoas usuarias. Unha licitación a cal dende a CIGA e dende as traballadoras se presentaron varias alegacións, as cales ningunha foron escoitada, todo o contrario, senón que se nos dixo que é o que había prácticamente, non? Imos a estar en pé de guerra, que non imos a permitir que se nos toque ningún céntimo no salario ni ningún tipo de condicións. A situación afecta ao redor dunhas 50 traballadoras.